10 curiosidades sobre as abellas. Sabedes cantos ollos teñen? Ímolo saber de contado, pero de seguro tampouco sabedes que hai máis de 20.000 especies. Pero non todas viven en colonias nin producen mel como as abellas que todos coñecemos. Realizan unha danza como sistema de comunicación para indicar ao resto de compañeiras a dirección e a distancia dunha fonte de alimento. Poden lembrar rostros humanos. 2 estudos, publicados en The Journal of Experimental Biology, revelaron que poden distinguir patróns semellantes a rostros humanos. Baten asas 200 veces por segundo. Din que teñen pouca eficiencia e teñen un consumo alto de enerxía, pero aí as temos, sobrevivindo durante millóns de anos. Nacen sabendo o que teñen que facer. Durante a súa vida, as obreiras encárganse de diferentes tarefas: nodrizas, constructoras de panais, ventiladoras, limpadoras e recolectoras. A raíña, pola contra, a súa función é poñer ovos, e os zánganos, zanganear o mel nunca caduca. Ten un baixísimo contido en auga, un pH ácido e ten propiedades antisépticas. Si ten un consumo preferente, pero non caduca. Poden detectar campos magnéticos. Trátase dun dos insectos capaces de detectar o campo magnético para orientarse. O pole é a súa principal fonte de proteínas. O seu consumo axuda a moitas das funcións orgánicas, complementa a súa dieta coa súa fonte de vitaminas, proteínas e outros elementos. Poden regular a temperatura da colmea, é esencial para a supervivencia e para o desenvolvemento da cría. Dentro da colmea debe haber unha temperatura media de 32 graus. E agora sí, cantos ollos teñen as abellas? 5. Teñen 5 ollos. 2 ollos grandes compostos para ver imaxes e cores e 3 ollos simples na parte superior da cabeza para medir luz.